Boas tardes, son unha emigrante retornada que hoxe con 70 anos escribe en galego por vez primeira. Acabo de tomar como todos os días o meu café co ben falado e dixen que de hoxe non pasaba sen vos poñer unhas letras. Viví moitos anos en Suiza. A convivencia con africanos e asiáticos fíxome ver que eu era europea. O trato cos suizos convenceume de que eu era española. Por razóns familiares vivín tamén uns anos en Toledo e aí acabeime de convencer de que son galega. Nos sentimos todo doutro xeito. E para nós son importantes cousas que en Toledo, en Suiza, na India ou no Congo non importan nada. E as cousas que para elas son sagradas, para nós non o son. O ben falado foime convencendo día por día de que toda esa diferenza se concentra na lingua. Caí esta a nosa maneira de ser e sentir. Se cadre por iso, polo que, inda que me esforcé en aprender alemán, francés e español, eu fora de Galicia nunca cheguei a ser da casa. Entendino cando contaste a diferenza entre que María lle dixese ao mociño Xesús meu filliño e non hijo mío. A min chegame adentro o meu filliño. Non sei como decilo, pero madre mía non me di o mesmo que miña naiciña. O galego é a lingua do cariño, como dixo no programa unha moza polaca. Por iso me toca o corazón esas criaturas do ves como sabes. Por vosos ditos, fanme escoitar o meu avó. Se algo aprendín polo mundo, é que só triunfan aqueles que teñen confianza en sí mesmos. Os acomplexados nunca saen da miseria. Cando explicaste os problemas que viviu o inglés e como saiu a flote, vin o presente ao futuro do galego. E convencínme de que os galegos non gañamos nada con agochar a lingua, que é a nosa alma. Ata hoxe falaba o galego con quen mo falaba. Hoxe decidín tomar eu a iniciativa de falalo. Graciñas. Desculpade que vos conte esta pouca cousa. O meu pai, para agradecer algo, dicía beizón. Así que, beizón polo ben falado. Perdín o meu xustillo, perdín o meu xustillo, perdín o rodo del mirapé. Entre as mensaxes que vostedes nos fixeron chegar neste ano do ben falado, gardamos para hoxe esta carta dunha muller que, despois de traballar con xente do Congo e da India e de Suiza de Toledo, e a pesar de falar español, francés e alemán, chegou á conclusión de que só en galego é da casa, de que só en galego di cousas que están benditas, pero que aínda non están nos libros, de que só en galego é dona da lingua. E isto lembra-me o caso de moitos de nós que despois dun periplo por outras linguas acabamos descubrindo que a lingua dos nosos sentimentos, a lingua que nos identifica cun pobo e unha terra que é a nosa, é o galego. E claro, pouco importa que o falen moitos ou poucos. Como unha nai, pouco importa que sexa alta ou baixa, é a nosa. A segunda cousa que me impresiona desta carta é que ela di, despois da súa longa experiencia laboral, ten moi claro que o futuro dos acomplexados é o fracaso e que só triunfan aqueles que teñen confianza en si mesmos. E por iso decide falar o galego sempre. Fáganme caso. Aprendan idiomas e sexan moi respetuosos coas persoas que non falen galego, pero de entrada falen en galego. Estarán construindo a súa dignidade e o futuro de Galicia. Abor.